son chegados los tempos de erguere ai alma e o pensamento de Galicia e sobor todo a súa soberanía. Nisto non caben discusións. Galicia ten dereito, un dereito fundamental, a ser dona absoluta de si mesma. Con vontade ceibe faremos nucias de amore con outras soberanías, contra as que non vai nin quer ire a soberanía nosa. Manifesto da primeira Asemblea Nacionalista, Lugo, novembro de 1918. Niso consiste o que vostede chamou hoxe a mañá despectivamente isolacionismo, na irmandade dos povos libres. Señora Presidenta, señor Feijó, señores conselleiros, deputadas, deputados, persoas convidadas, este Parlamento aprobou que 2016 fose o ano das Irmandades da Fala. Estamos ás portas, por tanto, do centenario do seu nacemento. A aparición das Irmandades foi un fito na historia de Galiza. Por primeira vez, unha organización situaba a nación galega, ao pobo galego, como suxeito de decisión do seu devir social, cultural e político. Un proceso que culminou dous anos despois coa celebración da primeira Asamblea Nacionalista. Os fundadores das Irmandades fixeron de Galiza a forza que nos une e reclamaron xuntos soberanía, o recoñecemento dos nosos dereitos nacionais que onte, igual que hoxe, se nos nega. Señor Feijó, 100 anos despois, Galiza asiste á agonía dun goberno que representa todo o contrario daqueles vós e xenerosos que ascenderon o facho do noso autogoberno. Porque o seu goberno agoniza e non hai remodelación que o salve. Mire, vostede intenta salvar os restos do naufraxio cesando a conselleira de Sanidade. Pero chamou irresponsáveis as 200.000 persoas que saíron á rúa en Vigo para denunciar a desfeita do novo hospital. A súa desfeita, señor Feijó, porque unha das primeiras medidas que adoptou ao chegar á presidencia foi entregar a construción e xestión dese hospital a mans privadas. O deterioro da sanidade pública é responsabilidade súa, señor Feijó. A conselleira da Sanidade non a cesou vostede, non se confunda. Cesouna o pobo, cesouna a mobilización social. Intenta salvarse dos restos do naufraxio apartando tamén a señora Quintana da xestión do agro. Pero vostede na crise do sector leiteiro o único que fai é aplaudir o que se decide en Madrid. Aplaudir un decreto que discrimina os gandeiros galegos no acceso ás axudas. E aínda por riba, o secretario general de Agricultura pretende tomarnos por parvos, dicindo que hai granjas que ganan dinero con el litro a 0,26 e outras pierden con el a 0,34. En definitiva, mexan por nós e o seu goberno di que chove, señor Feijó, e aínda tivo a desvergoña de pedir explicacións aos gandeiros por opoñerse a esta aldraxe. Esta sí que é unha aldraxe. Por iso, non se engane, tampouco cesou vostede, señora Quintana. Cesárona os nosos gandeiros sacando os tractores ás estradas, señor Feijó. Mire, a vostede o único que lle preocupa é salvarse a sí mesmo, intentar manterse en pé mentre se derruba o país. Por iso agora anuncia que vai facer nun ano o que non fixo en 7. Pero xa ninguén agarda nada de vostede. Non ten credibilidade para ofrecer nada novo a este país. Decíalle que o seu goberno representa todo o contrario que as Irmandades da Fala. Cando un país é capaz de catalizar as súas enerxías vitais, cando cada muller e home saben cumprir co seu deber cidadán, e cando os dirixentes lembran en cada momento do seu traballo que sigue vixente a máxima de que a democracia e o goberno do pobo é para o pobo, cando esa construción de factores se produce, as dificultades son superables. ¿Recoñece esta frase, señor Feijó?
É súa, é súa. Pronunciou unha o 14 de abril de 2009 no debate da súa investidura. Pero vostede non fixo absolutamente nada para catalizar as enormes enerxías vitais deste país. Preferiu condenar a Galiza á irrelevancia antes que incomodar os seus amigos do seu goberno amigo en Madrid. Mire, hoxe a mañá falou dunha resposta galega á crise, cando a única resposta que vostede deu foi a sus órdenes, señor Rajoy. Na súa investidura tamén dixo estar convencido de que os galegos queren un presidente que non lles menta. Quizá por iso, cando intentou explicar a súa relación con Marcial Dorado, dixo, efectivamente, unha grande verdade. Había neve. Mas pode hoxe afirmarse mentir, sen sequera ruborizarse, que o seu goberno foi un goberno do pobo e para o pobo. Compartimos as arelas da imensa maioría da sociedade que quere vivir nunha sociedade máis xusta, máis libre e solidaria. Dixo vostede tamén. Pode afirmar hoxe sen mentir, sen ruborizarse, que vivimos hoxe nunha sociedade máis xusta, máis libre e solidaria. En 2014, últimos datos disponíveis, o 20,8% dos fogares galegos declarou ter moitas dificultades para chegar a fin de mes. Un ano antes era o 16,6%. En 2013, último dato disponível, o 23,8% da poboación galega atopábase en risco de pobreza ou de exclusión social. E pese a iso, en 2015, Galiza é a segunda comunidade que menos incrementou as partidas para a sanidade e protección social e a terceira que menos incrementou o gasto en educación. Non o digo eu, señor Feijó, dío o Consello Económico e Social de Galiza. Di que temos máis de 177.000 parados que non cobran unha prestación. Máis de 600.000 persoas en risco de pobreza. Máis de 12.000 dependentes sen atender. Alerta do incremento brutal das desigualdades. Dos retrasos e as trabas para acceder á risga e as axudas de emerxencia social. E agora vostede di que a súa prioridade serán as políticas sociais. Cando dende que vostede é presidente, Galiza foi a terceira comunidade que máis recortou en ensinantes e a cuarta que máis recortou en sanidade. E despois de 7 anos de incumprimentos, pretende que creamos o novo contrato que hoxe nos ofrece. Durante 7 anos repetiu que Galiza ia sair da crise antes e con máis vigor que ninguén. E resulta que en 2014 a economía galega medrou só a terceira parte da española. Estamos a cola en crecemento, señor Feijó. Non o digo eu, dío o INE e tamén o Instituto Galego de Estadística. Agora vostede di que é lógico que a recuperación sexa maior onde antes tamén foi maior a caída. É dicir, parécelle pouca caída que dende 2009 en Galiza pechasen de media o dobre de empresas que en España. Que dende 2009 se destruíse en Galiza de media o dobre de emprego. Que haxe 160.000 ocupados menos que cando vostede chegou á presidencia. Hoxe mesmo coñecemos un informe da Unión Europea que pon a Galiza como exemplo de destrución de emprego. E con estes datos, señor Feijó, o seu goberno deixou sen executar 1 euro de cada 3 nos distintos programas de emprego. E agora dá un paso máis e suprime a Consellería de Traballo. Esa é a súa verdadeira sensibilidade social. Pero sigo, señor Feijó. Parécelle pouca caída que, segundo o IGE, dende o inicio da crise tivesen que marchar 200.000 persoas de Galiza. A maioría mozos. Está marchando o futuro do noso país, está marchando o coñecemento. Perdimos 6.000 titulados universitarios e máis de 1.000 investigadores. E con estes datos, o seu grande remedio á crise demográfica é crear unha dirección xeral e emular a ZP creando un cheque bebé.
Mire, só lle faltou anunciar tamén que vai facer un plan E. Dicía vostede en 2009 que os galegos non podemos competir ofertando custos salariais máis baixos. Isto foi o que dixo o señor Feijóo. E dende aquela, os custos salariais baixaron un 13% máis que a media do Estado. Hoxe, a renda anual dun galego é inferior en 3.000 euros a dun español, en 12.000 euros a dun madrileño. Unha situación que padecen sobre todo as mulleres galegas, as grandes vítimas desta crise. En Galiza, a fenda salarial entre homes e mulleres é xa a máis alta do Estado. Mire, con vostede, a fenda ensánchase cada vez máis. Non o digo eu. Digno os datos de riqueza rexional en 2013 publicados por Eurostat, os últimos datos disponibles. A riqueza per cápita media dun galego é 17 puntos menor que a dun cidadán europeo. En 2009 a diferenza era de 8 puntos. É dicir, con vostedes retrocedimos 10 puntos e 10 anos. Retornamos a porcentaxe de 2004. Señor Feijóo, mire, é certo que lle tocou ser presidente durante unha das maiores crises que se lembran. Unha crise agravada no noso país porque se sumou a crise estrutural que xa padecía Galiza por mor da nosa dependencia. Pero vostede preferiu facer de cabalo de Troia das políticas que marxinan o noso país. Temos competencias exclusivas en agricultura. En 2009 dicía que ia impulsar os contratos homologados, a favorecer as políticas de fomento da calidade e agricultura ecolóxica, a dimensionar as explotacións mobilizando terras agrícolas en desuso. E non fixo nada. O único que fixo foi deixar que outros decidisen por nós. Dixo que o obxectivo do seu goberno era manter as cotas de pesca. E a realidade é que perdimos cota. Temos competencias exclusivas, mas vostede acepta que a Unión Europea nos dite incluso que e como se pode pescar nas nosas augas interiores. A realidade é que se está incentivando o abandono da actividade. E se non producimos, señor Feijóo, non vivimos. Ningún país ten futuro sen unha base económica propia. Cando chegou a presidencia, comprometeuse a potenciar as enerxías renovables e, en cambio, aceptou o parón a renovables decretado polo Goberno Central e acepta incluso que o Goberno Central, para protexer os intereses das grandes eléctricas, penalice o autoconsumo. Éramos os primeiros no sector eólico e xa non o somos, señor Feijóo, por moito que vostede hoxe a mañá inventase unha realidade virtual. Dende que vostede, presidente, incluso en Andalucía, se instalou 5 veces máis potencia que en Galiza. Somos os primeiros en xeración eléctrica, pero pagamos unha das tarifas máis caras de Europa, mentres case 100.000 fogares galegos non poden pagar a luz e hai empresas que poden pechar por non poder asumir os custos enerxéticos. Decía vostede en 2009 que os galegos non podemos competir ofertando recursos naturais en valor engadido. Moi ben, señor Feijóo, pois un valor engadido é aproveitar a nosa enerxía para atraer industrias, mas síguelle parecendo pecado que exista unha tarifa eléctrica galega para que a electricidade xerada aproveitando os nosos recursos cree riqueza e emprego no noso país. Comprometeuse tamén a destinar recursos para mellorar o capital tecnolóxico e humano da nosa economía. Mire, e segundo o IGE, entre 2008 e 2013, últimos datos disponibles, as empresas con actividade innovadora ficaron reducidas a mitades, señor Feijóo. E mentras en España os investigadores aumentaron, en Galiza seguimos perdendo investigadores. E agora quere facernos creer que potenciará a modernización do noso tecido productivo. Cando se asistiu de espectador a perda da nosa empresa punteira no eido das telecomunicacións. É incontável a nómina de empresas galegas nas que a propiedade tamén emigrou. Como xa lle temos dito,
con vostede a sede social de Galiza estase trasladando a Madrid. Somos os primeiros en capacidade de aforro, pero resulta que dende 2009 Galiza foi a comunidade onde máis retrocedeu a concesión de crédito. O crédito per cápita concedido en Galiza non chega á mitade da media estatal. Non o digo eu, señor Feijó, dío o Banco de España, case 14.000 millóns de euros do noso aforro emigra para fornecer de crédito a outros territorios. Pero sei que é pecado crear un instituto galego de crédito ou transformar o que quedaba das nosas antigas caixas nunha banca pública galega, como tamén propuxemos. Mas vostede preferiu mirar para outro lado. Aceptar que Nova Galicia Banco fose vendido a un banco venezolano, unha venda a perdas, como temos denunciado nesta Cámara. Non só non se recuperou un euro dos 9.000 millóns de recursos públicos que se inxectaron para saneala, senón que incluso se pagou por vendelo. Esa foi sempre a súa atitude, señor Feijó. Mirar para outro lado ante os problemas do país. Preferiu mirar sempre para atrás para ver a quen lle botaba a culpa, ou ampararse en que non ten competencias antes que responsabilizarse e defender e exercer as que ten. A xente demanda dos seus gobernantes que asuman as súas responsabilidades, que dean a cara polos seus problemas, en vez de escaquearse. Mas vostede o único que fai é escaquearse, señor Feijó. Vostede escaqueouse impedindo que se crease unha comisión de investigación neste Parlamento sobre o accidente de Angrois. E aínda ten o morro de dicir que a decisión do xuiz coincide co sentir maioritario da sociedade. Ese é o seu respeto á memoria das vítimas que hoxe a mañá invocou. Intentou escaquearse na estafa das preferentes, ata que a presión social obrigou-no a recuar. Ata que a presión social obrigou-nos a recuar, señores do Partido Popular, mal que lles pese. Intente escaquearse cando o señor Montoro rouba os nosos retornados. Así agradece España a vida de traballo e sacrificio dos nosos emigrantes. Intente escaquearse cando Noruega rouba os mariñeiros galegos enrolados na súa frota. Mire, España ten tempo para mobilizar a súa diplomacia contra o proceso catalán, pero non ten tempo para denunciar a Noruega ante o Tribunal Europeo dos Dereitos Humanos. Prefire non incomodar a Noruega antes que defender os nosos mariñeiros e impedir que sexan roubados por Noruega. Ese é o balance do seu goberno, señor Feijó. Ese é o balance do seu goberno. Sustituir a acción do goberno por ocurrencias de tertuliano ou por xogos de apariencias. Propuxo medidas, por exemplo, na corrupción. Propuxo medidas aparentes e abstractas para evitar rendir contas dos casos moi concretos que salpicaban o seu partido. Tivo que verse coa auga ao pescozo para cesar os delegados de Vigo e Ourense. Xogou as apariencias coa nosa cultura. A nosa cultura, cerne do ser de Galiza, requerirá para nós unha atención primordial. Dixo vostede. E a atención primordial consistiu na súa demolición. Quizá por iso para vostede a nosa cultura non mereza nin tan siquera unha consellería. O recorte acumulado en cultura é do 60%. Agora, iso sí, que non falten cartos para a Fundación Camilo José Cela, pese aos múltiples escándalos de corrupción que a salpican. En normalización lingüística, o recorte supera o 69%. Miren, en 2009, a presenza do galego no ensino infantil nas nosas cidades era do 35%. Agora, non chegan o 5% os centros de infantil que empregan total ou parcialmente o galego en todo o país. E segundo o IGE, máis do 22% dos menores de 15 anos non saben falar en galego. Niso consiste o seu declarado amor pola nosa lingua.
E ainda tengo descaro de decir, como dixo hoxe a mañá, que non hai que usar o galego como arma política. Como arma política. Vostede, precisamente vostede, que se empoleirou a Xunta mentindo, falando dunha falsa imposición do galego. Mire, xogou tamén as apariencias para encubrir a inacción do seu goberno. Temos un bo exemplo na produción legislativa. Presentaron leis carentes de contido, incluso reformas de leis que xa tiñan presentado nesta mesma legislatura, e con todo, nesta legislatura só foron capaces de presentar 27 leis. A metade que o bipartito, do que tanto gosta falar vostede. E o mesmo número que as presentadas polo BNG. Mire, con 7 deputados, sen o aparato do goberno, trouxemos a esta Cámara, nesta legislatura, 26 leis. A última, a lei de transferencia da AP9 á Xunta de Galiza. O acontecido coa AP9 é todo un exemplo do seu desprezo polo autogoberno. Agora, coa legislatura estatal acabada, para se lavar a cara, vostedes votan a favor da transferencia. Pero a realidade é que durante 7 anos non fixeron nada. E hai só 4 meses votaron en contra da transferencia a Madrid, tamén os deputados galegos e galegas do Partido Popular. Mire, fixeronlo tamén coas preferentes. O mesmo día que votaban en Galiza a favor de que non se lles aplicase unha quita, o mesmo día votaron en contra en Madrid. Señor Feijó, en moitos debates nesta Cámara, vostede gustou de lembrar os meus tempos de deputado no Congreso. Pois durante ese período vivín situacións como esta. Situación como esta outra que llevou a describir. Goberno Zapatero. Proposta do BNG para defender o noso sector naval. O PSOE votou na en contra. Vostedes, que estaban na oposición, votaron a favor. Goberno Rajoy. A mesma proposta do BNG con pontos e comas. Pregúntelle ao señor Celso Delgado. O PSOE, agora na oposición, votou a favor. Vostedes, agora no goberno, votaron en contra. Mire, ese é o xogo dos partidos estatais con Galiza. Decir unha cousa en Galiza e facer outra cousa en Madrid. Ese é o xogo. Pero vou darlle a oportunidade, de todas maneiras, vou darlle a oportunidade de demostrar que non xoga vostede as apariencias. E de paso se quere de demostrar tamén que ten moito peso en Madrid. Comprométase. Comprométase aquí e agora a que o Partido Popular vai incluir a transferencia da AP9 no programa das eleccións xerais. Comprométase, señor Feijó. Mire, señor Feijó, con vostede dase un paradoxo. É presidente dun goberno autonómico, pero non cre no autogoberno. Dixo en 2009 que ia dar continuidade ás demandas competenciais que o goberno bipartito presentou perante a Administración do Estado. Pero dende aquela non conseguiu unha soa competencia, nin as reclamou, nin exerceu as que tiña. Pasou a súa presidencia dicindo que non podía pagar o que non tiña para xustificar os recortes. Hoxe a mañá volveu a facelo. Dende 2009, os recortes ascenderon a 10.000 millóns de euros. E pese a iso, a débeda pública medrou en máis de 6.000. Vostede triplicou a débeda pública, pero acepta un sistema de financiamento inxusto con Galiza, aínda a costa de hipotecar o país. Mire, dende a entrada en vigor do actual sistema, Galiza leva perdidos máis de 7.600 millóns. Tocaba a revisión do sistema en 2014, mas o goberno central incumpriu a lei e vostede aceptou. Vostede, que di sempre que o primeiro deber dun gobernante é cumprir a lei. Outras comunidades reclaman a revisión e concretan as súas propostas en unha cuestión que debería de ser un asunto de Estado para Galiza, vostede sigue dando a calada por resposta. Interpeleino sobre esta e sobre outras cuestións na última sesión de control.
E o único que me contestou foi o seguinte: para defender Galiza, o primeiro é cumprir o Estatuto e a Constitución. Hoxe a mañá volveu a decirlo. Sinceramente, señor Feijóo, vostede leu a Constitución. Diga a verdade. Os galegos queren un presidente que non lles minta. Diga a verdade, por favor. Vostede leu a Constitución. Vostede aínda non se enterou de que o único que queda da Constitución é iso de que el jefe del Estado es el rei e aquelo outro de que España es la patria común e indivisible de todos os españoles e si no mandamos al ejército. E aínda non se enterou de que eso é o único que queda da Constitución. Mire, o resto cargaron a vostedes. Lea a Pere Rollo, catedrático de Dereito Constitucional. Fala de que xa non hai Constitución, que morreu como consecuencia do golpe de Estado do Tribunal Constitucional. Vou lerlle unha cita textual das súas declaracións. Desde la sentencia del Tribunal Constitucional que echó abajo la reforma del Estatuto catalán, España carece de Constitución territorial. La Carta Magna estableció la integración de las nacionalidades en el Estado como un acto complejo que negociaban los parlamentos del Estado y el de la nacionalidad, perdón, correspondiente. Y establecía sistemas de garantías. El Estado debía aprobar en las Cortes el texto autonómico y la autonomía consultaba a su pueblo en referéndum si aceptaba o no las posibles modificaciones establecidas por el Estado. Eso se rompe en el 2010, conclúe Pérez Rollo. E vostede, tan obsesionado con Cataluña, é incapaz de comprender que iso tamén afecta a Galiza. O seu partido cargouse as posibilidades de que as nacionalidades, en términos constitucionais, puidesen desenvolver o autogoverno e puidesen chegar a exercer un autogoverno real. Mire, vostede di que para defender Galiza o primeiro é cumprir o Estatuto. Cando vostedes convertiron o Estatuto de Autonomía en letra morta, foron vostedes, señor Feijóo, baleiraron o Estatuto, igual que están baleirando o país. Mire, despreza tanto o autogoverno que dixo tamén que non toleraría ninguna asimetría. Cando asimetría, señor Feijóo, estaba na Constitución e no Estatuto. Cando asimetría, a ver si se entera, señor Feijóo, favorece a Galiza, porque non somos Madrid, non somos La Rioja, somos nacionalidade histórica, porque queiran ou non, somos unha nación, a ver si se entera. Mire, señor Feijóo, ningún analista dubida que a cuestión central na vindeira legislatura estatal van ser os dereitos dos povos. Por iso, un constitucionalista como Pérez Rollo dá por enterrado o marco e recoñece que o novo marco vai nacer das dinámicas xeradas nas nacións do Estado. O Estado das autonomías é un modelo fallido. Como xa lle temos dito, a crise dese modelo só ten dúas saídas posíveis, señor Feijóo: a ruptura do Estado ou a súa reformulación dende o pleno respeto aos dereitos dos povos que o conforman. En ese escenario, señor Feijóo, Galiza ten dúas opcións. A opción que o BNG, xunto con todos os que queiran compartir este proxecto, quere alentar: a da liberdade, a vontade como povo de sermos protagonistas da nosa historia, ou ben a opción da sumisión, de permitir que outros decidan por nós. En definitiva, a opción que vostede representa. A centralización foi a vía que usou o seu partido para desmontar o Estado social, para concentrar aínda máis a riqueza e o poder económico. E vostede aceitou facer en Galiza de cabalo de Troia nese proceso. Mire, cando falamos do dereito a decidir,
Non o facemos porque sexa un presunto dogma de fe dos nacionalistas, nin siquiera por razóns identitarias. Facémolo para darlle ao pobo galego as ferramentas que lle permitan construir o seu progreso colectivo. Facémolo pensando no benestar dos galegos e das galegas, porque o actual modelo nega ao pobo galego algo tan elemental como o dereito ao futuro, señor Feijóo. Mire, en Galiza, o número de persoas que viven dun traballo é xa unha minoría. Nós non queremos ese futuro para Galiza. A mocidade galega representaba no ano 2000 a cuarta parte da poboación ocupada, agora pouco máis do 10%. Nós non queremos ese futuro para Galiza. Non queremos un futuro onde se asuma como normal darlle aos mozos unha maleta para emigraren. Non queremos ese futuro, señor Feijóo. Queremos, en cambio, algo tan simple, pero tan importante, algo tan elemental, pero tan importante como poder vivir dignamente dun posto de traballo na propia terra. Mire, temos un país que é un berxel, con capacidade de producir alimentos para dar de comer a millóns de bocas, pero Galiza vai camiño de convertirse nun deserto económico e poboacional. Temos talento. Fomos e somos punteiros en moitos campos de industria e do coñecemento. Temos cultura de traballo. Temos capacidade de aforro. Temos imensos recursos naturais. Queremos que o pobo galego decida sobre a súa economía para mobilizar todos eses recursos para crear riqueza e emprego no país, para que revivan as nosas cidades, a nosa costa, o noso campo, para que recuperen a alegría, señor Feijóo, que nunca deberon perder. Mire, o galego é o noso ser. Decía Castelao que somos galegos por obra e gracia do idioma. O galego é fonte de cultura, pero tamén é fonte de riqueza. É unha ventá para comunicarse con 250 millóns de persoas no mundo. Unha ventá de oportunidades para dar soporte a unha potente industria cultural e de comunicación. Por iso queremos potenciar o noso idioma e a nosa cultura. Señor Feijóo, señoras e señores deputados, Galiza necesita abrir un tempo novo, un tempo que proporcione un horizonte, unha esperanza de futuro ao pobo galego. E vostede, señor Feijóo, non se engañe, non ten outro horizonte que salvarse a sí mesmo, como lle decíamos, mentras se derruba este país. Vostede non ten ninguna esperanza de futuro que ofrecer ao noso pobo. Por iso, o mellor servizo que lle pode facer a este país, sinceramente, é irse. Sinceramente, ese é o mellor servizo. E danos exactamente o mesmo que vostede se marche para a súa casa ou que se vaya a Madrid. Danos exactamente o mesmo. Pero con todo respeto, digo yo mesmo que lle dixo no seu momento a Felipe González o seu querido amigo Aznar. Váyase, señor Feijóo. Moitas gracias. Gracias.